En su apuesta por modernizar el conjunto de la ciudad, el concello ha elaborado una serie de planes especiales a los que añade ahora el de la finca Sevilla. O máis relevante é que define a actuación necesaria nun espacio colmatado de equipamentos públicos e que ademais están usados a diario por moitos cidadáns. Creo que un sitio degradado como este, cando menos, resulta bastante evidente que sería necesario facer algo neste entorno e nós vámoslo a facer ou estamos facendo. Este plan que, desde logo, ten, cando menos, a vontade de convertir esta zona tan degradada pois nunha parte de Ourense, nunha fachada urbana moito máis atractiva co que hai agora en este momento. El proyecto superaría los 40 millones de euros y para financiarlo el concello propondrá a la Xunta que lo incluya dentro del Plan Impulsa Ourense. Ahora mismo ese plan Impulsa creo que non é nada máis que unha declaración de vontades sin máis e a partir de agora, al menos desde o que o noso punto de vista como goberno municipal, pois a partir de hoxe a incorporación deste proxecto é unha forma xa de darlle contido ao plan Impulsa. De aí a importancia deste proxecto. Este plan especial presta también atención a la recuperación del tramo de la Vía da Prata que transcurre por esta zona. As dúas razóns, obxectivos do fundamento dun plan especial de infraestructuras patrimonial que son o fundamento da louga deste é a definición destas infraestructuras, a reordenamento axeitado de todo isto e o tratamento da Vía da Plata e o seu entronque coa Avenida de Zamora que despois é o recorrido pola cidade da mesma.